Había unha vez unha nena que podía volar. Chamábase Simone Biles. Simone era unha ximnasta, a mellor de toda a historia de Estados Unidos. Cando Simone comenzaba a súa rutina, a xente non lle podía quitar os ollos de enriba. Era rapidísima, moi forte, flexible e sumamente áxil. Voaba polo aire con moita fluidez e velocidade, facendo xiros e piruetas, e sempre lograba a terra de maneira perfecta. Simone comezou a practicar ximnasia aos 6 anos. Aos 18, gañara tantas medallas que cando viaxou ás Olimpiadas de Río, a xente agardaba que levase cando menos 5 medallas. Un día, unha periodista preguntoulle: "Como te manexas con tanta presión?" "Intento non pensar niso. Por agora, a miña meta é ser máis consciente nas barras asimétricas." "E que hai de gañar unha medalla de ouro?" "As medallas non poden ser metas", contestou Simone con un amplo sorriso. "É como di miña nai: se dar o mellor de ti che fai saír primeira, xeñal. Se significa rematar en cuarto lugar, tamén é xeñal." A nai de Simone adoptouna cando tiña 3 anos e dende entón ensinoulle que ser humilde e dar o mellor de un mesmo era a única forma de levar unha vida con sentido e inspirar a xente do seu arredor. Nas Olimpiadas de Río, Simone ganou 5 medallas e 4 foron de ouro.